vaya chula, falando do inicio da construción da catedral. Pois non queda moi lonxe da catedral. Sin Amendua, no mercado de abastos. Ali, moi bo día. Do staff de Chocolate Bar, aí a cantos metros está Chocolate da catedral? Sabes esa... A verdade é que nunca me preguntei. Pero a canto pode estar? Dani Barreiro, moi boas, músico, amigo. Bos días, Álvaro, bos días. Cantos metros diría... Bueno, metros... Eu calculo por tempos, a mellor, nin 5 minutos. E depende... Non está 5 minutos, sí. Depende da prisa que teñas. Eso é verdad, eso é verdad. Bueno, pois ben pretiño dun punto neuráxico como é a Praza do Obradoiro, no mercado de abastos, que tamén hoxe na anterior entrevista buscade nas nosas redes estivemos falando, está un lugar que forma parte do día a día, do ocio, da diversión, de conectar coa xente, de pasar un rato divertido, de escoitar boa música, que se chama Chocolate, que vai estar de aniversario. Ali, cantos anos leva Chocolate acompañando as noites e as tardes de Compostela? Pois leva 13 anos. Este fin de semana celebramos... un pelín máis o micro, a que se te escoitaba. Perdón. Este fin de semana celebramos o 13º aniversario do Bar Chocolate. 13 anos? Sí. 13 anos de Chocolate. Formas parte do equipo de Chocolate. Canta xente conforma todo o staff de Chocolate a día de hoxe? Pois estamos alrededor de 8 10 persoas, depende un pouco do momento do ano, pero sí, normalmente fixos sempre sobre 7 8 persoas. Entendo que hai 13 anos Chocolate empezou para dar ocio, vida o acompañamento máis nocturno, ou non? Ou xa na filosofía estaba un pouco a adecuarse máis a la da noite tamén polo día? Dende o primeiro día o Chocolate abriu dende mediodía os sábados, ás 12 da mañá abríamos, e os venres tamén ás 4 da tarde, o sea, vale. Foi unha aposta o día dende o primeiro momento, cando no seu día abriron Marga e Junior, sí. Marga Galodouro, sí. Xa apostaron por esa franxa horaria, a da noite por suposto, pero tamén o día. Cuidado, Dani, porque agora sí que o tardeo, que agora falaremos do tardeo, que é entrar en Chocolate e non querer sair. Isto é unha aposta decidida por ampliar o horario, o punto, o carón do mercado de abastos, que tamén é un punto moi importante, aberto aos picheleiros, pero aberto tamén a todo aquel curioso que queira botar unha ollada. Isto, conforme veñen os tempos agora do ocio, que está gañando pulo e pulso o tardeo, isto é un pouco de visionario xa. Este proxecto de Chocolate, non? Efectivamente, o sea, isto cando comezaron, cando chamoume Junior Maria para ir a tocar alá, que estás aquí porque vas a actuar no aniversario sábado. Efectivamente, ali estaremos este sábado en sesión Vermú, que facíamos a sesión Vermú, que era prácticamente unha ao mes, e xuntábase o que diste os peregrinos que pasaban, había xente que xa iba especificamente a facer de día, a tomar os cañas, tiña moitas veces reservado o restaurante que casi non chegaban, moitas veces chamaban e que faime un tupper, ou xa ou tiñan que escapar, e algúns que escapaban e voltaban. Pero si a sesión Vermú está moi en auge, e o tardeo. Certamente ti se saes. Claro, é que foi antes a sesión Vermú, sí. Efectivamente, sí. Ocio nocturno, sesión Vermú e tardeo. Musical. E logo, claro, o tardeo, claro, había aí esa franja horaria que seguía a xente pois xogando, entón pois púxose tamén música para despois. Cuidado, dentro de pouco, desde a mañaneo, que é o que falta, pero cambiou nestes 13 anos, notades, Ali, que cambiou un pouco a xente que visita Chocolate, era a mesma hai 13 anos, digo en idades, digo en conxunto, horarios, está gañando máis pulso a tarde que a noite a día de hoxe. Que lectura fais de 13 anos atrás a 13 anos adiante? A ver, cambiou moito, agora a tarde é como a noite, máis ou menos, sí, pódese decir que sí.
Entón, bueno, sí que houve un cambio que o mellor, bueno, dentro de que os concertos... Cando dis que a tarde como a noite, en que? En volume de xente, volume de interno de vendas, de que funciona o asunto? En ambas, sí? De ambiente, en ambas. sí? Claro, evidentemente xente, volumen de vendas, é o mesmo. Incluso as tardes dos venres tamén están según épocas do ano, pero bueno, as tardes dos venres tamén están... Tamén. Porque claro. estamos falando das tardes dos sábados, principalmente. Sí. Para o tardeo clásico. Comida, amigos, ou porque sí, adentra. Pero tamén os venres. Tamén. Un venres penso que nunca estiven, estou pensando aí, pero sí que sábados, outro día tamén, un ambiente maravilloso, unha selección musical acorde coa xente que está vivindo, que iso tamén che pasa moito a ti. Os teus concertos son moi moldeables vendo un pouco o espectro, non eres un algoritmo inerte, eres unha persoa física que quere enganchar ao maior público posible. Moi interactivos, os meus concertos son moi interactivos, sí, en base ao que teño, porque moitas veces veñen familias tamén, claro, é unha hora, un horario tamén infantil. Entón veñen familias e cantas, pois hai nenos, pois cantalle para os nenos, cantalle as dos payasos da tele da miña época, que saben a todos, e bueno, cantar de repertorio dende os anos 60 ata agora, de todo un pouco. Bueno, ás veces chegan grupos de xente, peregrinos de Sevilla, non me podo arrancar por flamencos ou por sevillanas, pero bueno, podeslle dar un pouco de rumba e tal, e sempre acertado, non? Recollendo, sempre acertado chamar a Dani Barreiro. Para un aniversario, contame un pouco as entrañas do aniversario. Agora empezará, como será o día, este sábado, xa este sábado? Pois mira, arrancamos dende a 1 da tarde, programación ininterrumpida ata as 10 da noite. Despois seguimos a noite, vale, non pechamos pola noite, pero bueno, sí que o grosso do aniversario vai a ser durante o día. Dende as 10 da mañá co concerto de Dani, para non ser un imprescindible, sobre todo co tema das sesións vermús, estivo, creo que dende o primeiro día, moito antes da pandemia, xa, eso empezou antes de... Ainda me atopo xente en Asturias que me decían, eu vinchete no chocolate, como? Sí, eu lembrome, cada vez que vamos a Santiago, imos a Chocolate a verte, e calculan, sí, xente maravillosa. Claro, pero é unha aposta de desestacionalizar, non? Abrimos estas horas, temos que facer un reclamo, supoño que notastedes o increchendo desta sesión vermú, supoño que notastedes, evidentemente, nestes 13 anos, o increchendo do tardeo, que outro día, de verdad, o ambiente era espectacular, un ambiente sano, un ambiente divertido, un ambiente cordial, un bo ambiente, que tamén hai que decilo, ¿no? Que debería ser o normal de moitos lugares, pero moi bo ambiente, un tardeo, xente empatizando entre ela, a veces sen coñecerse. Foi todo increchendo? Sí, cando fostes notando, o tardeo, cuidado, que outro día que estaba a tope. Xa dende fai... Bueno, outro día, dende hai tempo. Dende fai uns anos notamos que, sobre todo, bueno, 3, 4 anos... Da pandemia? Menos, xa pasada a pandemia, sí. A ver, nós cos concertos empezamos ca sesión vermú como tal, sí, antes da pandemia. É certo que a pandemia dou como un arreón a todo isto do tardeo, empezaron a cambiar as costumes da xente, a xente empezou a probar esa franxa horaria, a sair e descubriu que, espera, que me divirto moito, o que comentas ti, a xente interactúa moito máis, sí, está como máis aberta, máis sale, é moi distinto a noite. Ainda que tomes un par de cacharriños. Sí. Estás mellor, non? Que estás tan destrozado. Estás perfecto. Estás perfectísimo. No, perfectísimo, a verdade que sí. Tes a guitarra aí, non, Dani? Sí, porque acompáñame sempre. Sempre que estás por aquí, temos público, mira. Vai vendo público. Bueno, Dani, como chevas as cousas, por certo? Pois moi ben, non? Sí, sigo traballando moi ben, facendo as festas privadas de moita xente, e despois pois sí que sigo traballando pois por toda Galiza, a veces salgo tamén fora, pero bueno, contento de facer o meu show, espectáculo interactivo para todos os públicos. Antes de entrar, ahora unha peciña que sempre senta ben escoitar a Dani Barreiro en directo un xoves na radio local de Compostela. Pero estábamos falando antes
de un pouco da idade, do tardeo, que o tardeo está como aberto un pouco a xente de 30 para arriba. Sí, pero bueno, hai de todo. Hai de todo. Sí. A xente máis xoven tamén se anima ¿Sí? a sair polas tardes. É o que distía un ambiente moi sano, sí. Tanto eso, a todos os niveis. Bueno, lembras ese... Claro, non era tardeo, isto de Liberty hai anos era o Guateque, chavábase, o sesión de tarde. Sí, sesión xoven. Sesión xoven, ¿no? Un pouco, pero bueno, aí sí que era xente máis noviña a que íbamos, e agora pois hai xente, evidentemente, de todas as idades, pero xente madura, xente responsable, xente con sentido común, que fai un ambiente increíble en Chocolate. E falando un pouco da visita que tivemos hoxe, do Cluny, con rapaces de 6 anos, rapazas que naceron na pandemia, ademais, botou Dani Barreiro a vista atrás e dixo, bueno, pois eu en 1996 eu estaba nas Olimpiadas de Atlanta. Efectivamente. Ali, deixounos aquí Patidifusos. pouca xente pode dicir estive nunhas Olimpiadas. Toquei moitos paus na miña vida, pero o ciclismo é unha parte, sigo vinculado, sigo ciclismo, sí. Sigo sendo unha bella gloria do ciclismo, máis bella que gloria, pero sigo o gran camiño, vou con eles, o sea, de condutor, normalmente sempre me convidan. Vale. E alá estaba nos xogos paralímpicos correndo cunha persoa cega en tándem, si, acadamos aí uns bons resultados, gañamos eses anos que estivemos na selección española, pois gañamos bastantes cousas e acadamos moitos éxitos, pero sobre todo coñecer unha experiencia tremenda, traballar con cegos, ver o seu mundo, nunca mellor dito, coñecer cantidade de lugares de España e de Europa. Estados Unidos, claro, neste caso. Toma xa. Sí, así. A mí, esto, curiosidades de Dani Barreiro, capítulo 8, porque tamén dixeches aquí que na vosa familia sodes moi de cantar, incluso nos momentos máis peculiarmente de tristeza, aí está a música para aliviar, ¿no? Como bálsamo. As alegrías, as penas pásanse cantando, en familia, ademais, porque cantan os pequenos, os maiores, cantamos dende... Pero nos lugares máis que se presupón de tristeza. Cargades o polo positivo. Cando despedimos a alguén... Un funeral, son por moitos, exemplo, na familia, sí? Por agora vai con contagotas, pero bueno, somos moitos e pois si tamén os despedimos, pois bueno, cantando me pareceu algo bonito, brillante... Que mellor forma que emotivo e bonito. Que? Eu iría, teño unha paternidade tamén recente, entón, pois sempre tiro comezo os concertos dende fai anos, voltaba, pero empezo cantando unha canción que dá moi bo rollo. Teño o disco de vinilo todavía, que nos concertos infantiles pincho o disco de vinilo que conta a historia, é do libro da selva, e ben dicindo... É un canto a alegría, ben dicindo: búscalo más vital, no más lo que has de precisar, no más. Olvídate de la preocupación, tan solo lo muy ejemplar, sin nada más ambicionar. Mamá naturaleza te lo da. Doquiera que vayas, doquiera que estoy, soy oso dichoso, oso feliz. La abeja zumba siempre así, porque hace miel solo para mí. Y las hormigas encuentro bien, y saboreo por lo menos tiene del primer lengüetazo, sabía salir. Lo más vital para existir te llegará, nos llegará, batiendo palmas todos en la casa. Búscalo más vital, no más lo que has de precisar, no más, pues nunca del trabajo hay que abusar. Tan solo lo muy ejemplar, sin nada más ambicionar. Mamá naturaleza te lo da. Y ahora os cuento, cuando coges un fruto con espinas por fuera y te pinchas la mano, te pinchas en vano. Tomar espinas con la mano es malo, en vez de la mano usa siempre un palo. Mas fíjate bien, Álvaro, usarás la mano cuando cojas la fruta del banano. Lo más vital para existir te llegará, sí, nos llegará. ¡Vamos todos!
busca lo más vital, no más, lo que hace precisar, no más. Olvídate de la preocupación, tan solo lo muy ejemplar, sin nada más ambicionar. Mamá naturaleza te lo da. Última, mamá naturaleza te lo da. Unha de postre. Mamá naturaleza te lo da. Oh yeah. Ahí Qué está. bueno, qué bueno. Merci, obrigado, casco. Qué divertido. O sea, qué talento, qué magia, qué gran músico, pero que os concertos teñan tamén ese punto de diversión. Dani Barreiro é un músico, un artista que conecta moito co público. Penso que ese convidado ideal para un aniversario, o aniversario que estamos a falar hoxe, que é Chocolate, ese lugar maravilloso do que tanto Ángela como un servidor estamos namorados, sempre que podemos para ali nos achegamos, porque sí, porque ten un se sinte como en casa, que atopar un lugar de ocio moitas veces pois eso, vinculados ao ocio máis nocturno, de paso, de copa, pero o tardeo é algo máis. O tardeo ten un ingrediente máis que Pero ali, axúdame, Dani, o que pasa axúdame. que ali o chocolate que ten que é como un fogo. Chégase como o salón da túa casa. É un sí. traballo continuo, Sí, ti sí. chegas ali e cada mes que chegaba ali a tocar, veías que sempre había unha cousa, Sí. un detalliño novo que fai o lugar cálido, o sea, ves o sitio é amplo, Cálido, é verdad, calidez. É cálido, e a vez, bueno, ten claro, está nunha ubicación espectacular, Sí. que podes saes á terraza, entras, pero é un sitio que sí que de noite é máis acoller, máis íntimo e ten a súa privacidade, non? Pero claro, de día tes o teu espacio dentro, pero cálido e quente, é cómodo para como no salón da túa casa. E logo o persoal, bueno, o persoal que ten ali que fan, sí, que tes É verdade, É verdade, o trato que hai por ali. Ali, que son piropos que non son exageracións, é unha realidade. 13 anos de Chocolate. Chocolate Bar nas redes, vos chamades? Sí, Chocolate Bar. Chocolate Bar Santiago. Chocolate Bar Santiago. Pois un punto de encontro habituais, seguramente que xa coñecedes, xa pasastedes por ali. E bueno, pois lembrar que este sábado é unha cita importante, unha cita de aniversario que empeza aí polo mediodía, que rematas de da noite, se non podedes pasar durante todo ese amplo horario, pois despois de cear, pasades por ali a botar unha ollada e a brindar por 13 anos, que non é doado, sacar un proxecto adiante durante 13 anos, irse adaptando, apostando antes que nadie pola sesión vermú, e abrindo as portas nun tardeo e convertilo nun punto no que estemos a gusto, non é doado, Ter un proxecto agora durante 13 anos, nada doado. Aí traballaron duro, Sí. Junior, Marga, anteriormente Tamén, Junior, tamén. están aí continuamente e todo o equipo, pois, si, a pico e pala para facer poñelo fácil. E con Dani Barreiro, que que chulo. Un estribillo de algo máis. Un estribillo de algo máis, xa para despedir, non gardes que que escoitar só unha de Dani Cachis. Bueno, a ver, hai unha que canto un estribillo. canto sempre Empeza sempre coa mesma ou non? Depende, unha especie últimamente de himno. depende de onde este. Antiguamente empezaba con algunha canción que me gustaba moito en inglés, un Johnny Cash. O que pasa que a xente quedaba preguntámame cando remataba que esa canción tan chula do principio, pero claro, ninguén aplaudía, incluso era como un pouco raro, pero ao final pouco a pouco vou directo a juerga demais. Hai unha canción que bueno, que cantamos dende fai moitos anos. E sigue estando en auge, non hai maneira, digo porque coñecedela todos. Esa é Eso empezar a tocala, eso non hai ninguén que non a cante. No, é que está todo o mundo. Pode ser o top acompañamento en coros, non hai maneira. Pois sigue funcionando. Si, eu cantei esta infinidade, como que canta sempre. O que pasa é que dar o primeiro acorde e todo o mundo a canta. Sí, todo o mundo acompaña. Sí. Igual que o rei, se cantas o rei, tamén o rei é outra que curiosamente pero sigo dá sendo igual rei. a idade. Esa dá igual a idade, pero arrancanche todo o mundo. Si hai determinadas cancións que xa estés para despertar. O sea, top 3 de canturriadas
No hai Aí maneira, estamos, el no rei, manera, el rei, e algunha outra sorpresa que non nos pensemos que é moi cantada? Ou... Bueno, é que te botas moitas todas. veces bueno, a Alaska, Rafael, é que bueno, eu tiro sempre de clásicos. Lógicamente canto cancións, a selección de cancións son de que a xente a recoñece, porque nunca toquei de fondo, nunca fixen música de fondo, eu sempre interactivo, entón vinculas a xente, faz que participe, entón cantas, pois moi fácil. A maior parte de hinos si en castelán, en galego, Andrés do Barro, non falla o tren acaba todo o mundo facendo o tren, se vai a cousa así, porque de cara ao final, pero bueno. Está xente escoitando 3 cancións que dixo, está xente escoitando que chegues ao sábado, porque isto ten que ser unha festa de aniversario, pois sí, así son os concertos de Dani Barreiro para todos aqueles que nunca o viron, xa están tardando. Ali, graciñas por vir, con este tema nos imos despedir, graciñas por vir, parabéns a todo o equipo. Me dixeron que ti erguiches a man de voluntaria para vir hoxe a entrevista, que quería vir todo o equipo, non, vou eu. E parabéns polo que facedes, que o estades facendo moi ben. E bueno, pois aí tes esa recompensa de cando temos unha oportunidade, nos achegamos por ali, este sábado é cita obrigada pasarse polo chocolate, e despois, por que non? Pois darse unha voltiña polo casco bello e compartir todo o que ten esta cidade, pois nun sábado. Eso, algo máis que decir? Moitísimas grazas polas vosas palabras. Para nós é moi importante porque como aire que respiramos cando alguén nos di iso, é un dos motivos polos que traballamos. Que estades pico e pala na vosa burbulla, pero de vez en cando, pum, ven alguén a pincha, que estades facendo ben, que sigades así. Moitas gracias. Que nos divertides, non? Que ao fin e ao cabo estar a gusto e divertíndose nesta vida, tal e como está a cousa, hai que aproveitar. Sí. É fundamental. Pois nada, Dani, contigo nos vemos o sábado Vémonos, faremos un bo repaso de todo e xuntaremos unha grande familia no chocolate. Parabéns, por eses 13 anos. Llevas años enredada en mis manos, en mi pelo, en mi cabeza y no puedo más. No puedo más. Debería estar cansado de tus manos, de tu pelo, de tus rarezas, pero quiero más. Y ahora que cantáis todos conmigo. Yo quiero más. No puedo vivir sin ti. No hay manera. No puedo estar sin ti. No hay manera. Ajá. Batendo palmas todos na casa. Ajá. Ajá. Me dijiste que te irías, pero llevas en mi casa toda la vida. Sé que no te irás. Tú no te irás. Has colgado tu bandera, traspasado la frontera y eres la reina. Siempre reinarás. Siempre reinarás. No puedo vivir sin ti. En el chocolate no hay manera. Este sábado no puedo estar sin ti. No hay manera. Aniversario de chocolate este sábado 14 aí o carón da Praza de Abastos. Graciñas aos dous. Grazas.